Audio Jungle. Pues mis objetivos los planifico a largo plazo realmente, porque acabo de empezar, llevo un mes con el negocio, pero bueno, desde la inauguración creo que no voy desencaminada porque la afluencia de gente ha sido mayor y ese era uno de mis objetivos al abrir. Mis objetivos principalmente los planifico en función de la posibilidad que tengo en ese momento de cumplirlos. Es decir, me voy poniendo en una lista que se va cada vez creciendo más y engordando, todo se ha dicho, me voy poniendo los objetivos inminentes, por así decirlo, y voy intentando cumplirlos, como una carrera de relevos, y voy intentando llegar a uno y pasarlo, llegar a uno y pasarlo. Esto a veces no funciona realmente. Es el problema de mi método, la verdad. Pero por de momento al menos he tenido siempre suerte y siempre han funcionado, salvo una o dos veces para romper la regla, como no. Siempre ha funcionado hacer este mecanismo de me impongo un objetivo y hasta que lo cumpla no paro. ¿Cómo planifico mis objetivos? Es muy difícil planificarlos. Es decir, yo creo que por la falta de medios que he dicho antes, una pequeña empresa no puede planificar realmente unos objetivos reales. Yo llevo 3 años y puedo hacer una comparativa de los últimos 3 años. Pero así como el año pasado sí que se cumplieron a rajatabla, este año está súper enrarecido el mercado, no solamente para mi sector, y no se está llegando a ello. Sí que estimamos, es decir, como he trabajado casi toda mi vida en el comercio, puedo hacer estimaciones de cuánto voy a vender en qué momento. Hasta ahora los he cumplido, los hemos cumplido siempre. Vivo, los objetivos los planifico día a día. No pienso pasado mañana, pienso en el día, en el momento. Porque el tiempo, a veces, siempre hay mucho imprevisto, sobre todo en este trabajo. Claro, cada sitio es un mundo, sí. La gente no es la misma en cada pueblo, es diferente cada lugar, sí. Yo cada mañana que me levanto me toca un pueblo y en ese pueblo te marcas unos objetivos, normalmente suelen ser. Pues yo empecé en un coche, empecé con una inversión muy pequeña y al poco ya, a los 2 o 3 años, una furgoneta, o sea, poco a poco ir creciendo. Pero que hay que trabajar, ¿eh? Hay que trabajar, y duro. De planificar obxectivos. Vou vendo cousas, vou vendo ideas, vou facendo sobre a marcha. Suelo traballar ben baixo presión, cando hai xente que non, que ao mellor que se bloquea, pois eu baixo presión ás veces é cando xurden as mellores ideas, porque estás aí que botas mao, sabes, do que faga falta. Non sacamos colección de verán, colección de inverno, estamos sempre facendo cousas. Está claro que no verán pois sacamos máis produtos de verán, non? Sandalias ou zocos descalzos, e no inverno pois cousas máis de inverno, pero non temos unha colección cerrada de productos. E bueno, un pouco así. Non son empresaria, non, a miña mente non é unha mente empresarial, non? De decir vou a cumplir estos obxectivos, quero chegar aquí ou quero facer isto, non. É ir sempre adaptándose e intentar mellorar tanto a calidade do traballo como de todo, da xestión e de todo. E adaptándonos ás novas, o sea, pois ás novas formas de vender e ás novas formas de traballar, porque o noso taller cambiou moito dende fai pois 7 anos para aquí. Entonces, pois vamos intentando mellorar sempre, que o cliente este contento, tanto cando compra o produto como cando vén aquí ou vai á nosa tenda de Coruña ou así. Que o cliente este contento. Alcanzamos moitas metas que nunca pensamos alcanzar. Unha, pois iso, que. que o zoco tradicional non morrese, reactivar un oficio tradicional que estaba a punto de extinguirse. Agora xa hai máis xente que fai zocos tamén, e iso eu non o vexo como unha competencia, vexo como algo bo. Si agora hai máis xente que fai zocos, eso é moi boa señal, é porque funciona. Entón, vexo como algo moi positivo. E facer marca, sabes, que a xente recoñeza a túa marca. Eu empecé a gravar as cousas que facía dende os 14, 15 anos, pois facía unha carteiriña de coiro e poñíalle o meu selo que fixen con unha madeira de buxo tallada, e aí empecé a gravar as cousas, bueno, todo o que iba facendo. Naquel entonces, nin ata fai pouco pensaría que a xente iba a recoñecer, non, a marca. E mira, pois douse, por sorte douse o caso, é moi bonito, é moi gratificante, é un orgullo, non? Ao final é un orgullo. Pero non era un obxectivo final, non? O obxectivo era sempre disfrutar do traballo e poder vivir del.